A todas e a todos. Sempre é un placer empezar un novo acto cultural, pero despois destes 2 anos tan atípicos, é un dobre placer empezar un novo acto cultural, neste caso a presentación dun libro. O domingo pasado pudemos chegarnos ata a praia de Illas para chamar a atención sobre o uso excesivo dos plásticos e como o remate acaban nos mares e a súa vez o mar devolvenos o que lle damos polas boas ou polas malas e rematan as nosas praias. Foi unha aventura pequena, discreta, pero queríamos empezar cun grau de area, que a beira de tanta area nunha praia parece unha insignificancia, pero está posto. E esperamos seguir máis anos, pois, ou en máis ocasións, sin ter por que coincidir co Día do Medio Ambiente, con celebracións similares, para que, a enseña de xeito simbólico, chamemos a atención sobre o uso desmesurados plásticos. Hoxe tócanos retomar o fío das presentacións, nesta ocasión con un excelente libro sobre a historia de Galiza, o tomo primeiro, que xa vai na súa... A ver, aquí o meu exemplar con a segunda edición, pero polo que nos comentou o autor xa está na terceira edición e sairá dentro de pouco o segundo tomo. O sea que o estudo sigue adiante e ten máis desenvolvemento, ten máis percorrido. Estamos hoxe aquí na Casa do Viejo Pancho con Francisco Rodríguez, que é o autor do libro Unha etapa estelar e conflictiva de Galiza na segunda metade do século XIV, en concreto o seu tomo primeiro, que é o título, digamos, máis abreviado para este primeiro volume, A relevancia do reino en galego medieval, que edita a Asociación Sociopedagóxica galega. Ler sobre historia sempre é interesante, permítenos saber onde estamos, ata onde chegamos e tamén marcar por que queremos seguir. Contar, ademais, coa presenza dunha persoa como Francisco Rodríguez Sánchez, que pouco vou poder decir, porque hai tanto que decir que se fixera polo miúdo unha presentación levaríanos muitísimo tempo. Eu destacaría da figura de Francisco Rodríguez Sánchez o seu labor docente, e iso que eu non tuve a sorte de coincidir, porque cando pasaches por Carballo eu ainda era novo, pero sí que xeracións anteriores de Francisco Xavier Grañañón, a miña propia irmá e máis xente coincidiron ese teu paso por Carballo. Falando con Garrido, un compañeiro de facultade que da Estrada, tamén me falou do teu paso por Instituto da Estrada. Pasaches por máis centros educativos, pero tamén todos coñecemos-te moitísimo polo teu labor como escritor, como ensaísta, e xe tes estado en outras ocasións por aquí, pola comarca e aquí en Ribadeo presentando outros libros teus, e tamén te coñecemos pola tua dedicación política de compromiso co país e ese presuposto, sin algún acerto. Entón, nese sentido, habería tanto que decir que sería inmenso o informe. Evidentemente, tanto que o autor vai presentarnos un libro, pois lembrar algúns dos textos clásicos xa identificados con Francisco Rodríguez, como pode ser o da evolución ideolóxica de Curros Enríquez, o ensaio, a análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, tamén a literatura galega contemporánea, problemas e métodos de interpretación, o conflito lingüístico na Galiza, outro libro dedicado a Blanco Amor, outro dedicado a Rosalía de Castro, analizando desa perspectiva de plasmar como, en certa medida, acaba sendo como unha estranxeira na súa propia patria, posto que non acababa de ser asimilada. E despois, cando me tocou xa obra colectiva, entón se dixen, non, teño que parar. Porque hai unha cantidade inmensa de ensaios nos que ten colaborado con outros autores e autoras abordando o estudo de figuras como Manuel María Castelao, Moncho Reboiras, a situación da lingua na Galiza, en fin, sería inmenso o informe. E o que nos temos que centrar hoxe é neste libro, A relevancia do reino galego medieval. Todos sabemos da súa capacidade oratoria. Eu só quería, para exemplificar esa túa capacidade de esforzo de traballo, de alguna ocasión chegar a Santiago tarde en tren, subir desta estación de ferrocarril ata o Burgo das Nacións, chamou a atención nunha ocasión, porque creo que eran as 11:30 ou 12:15, chegaba tarde xa, debía vir de Pontevedra da Semana Galega de Filosofía, e vexo saindo un señor do Parlamento galego, claro, xa por pechar e tal, e fíxome,
hasta estas horas. O sea, que a tua dedicación era plena. Supoño que fixeches iso no plano da política, que te dedicaxe por inteiro ao compromiso do país, e comprobaremos que, e xa o comprobamos en outros textos, que tamén te dedicas plenamente e de cheo cando abordas a aventura da investigación do ensaio, e procede xa que, en todo caso, o comprobemos escoitándote falar do teu novo libro. Benvido, Paco Rodríguez, a Ribadeo, e nada máis. E xa o teu libro. Bueno, moi boa tarde e grazas a todas as persoas que estades aquí pola vosa asistencia. E, por suposto, o meu agradecimento especial a Farruco Graña pola presentación que acaba de facer e a Asociación Cultural Francisco Lanza, de tan grande trayectoria histórica, por terme convidado a presentar este libro que para min ten unha especial significación, non? Unha especial significación porque é produto de un desacougo, dunha intranquilidade, por dicirlo con unha palabra un poquinho máis basta, de un cabreo que levo no corpo e na cabeza desde hai moitos anos, non? E é ver con que naturalidade e con que ordinariez tamén se está aumentando a historia de Galiza, pois a sociedade galega, en particular aos esmozos e mozas, en calquera chanzo educativo, non? É irritante que institucións públicas ou institucións que viven do diñeiro público se dediquen tamén ao labor de enterrar, abochar, de formar ou tergiversar unha historia que, en todo caso, teríamos dereito a coñecer. O libro é produto, polo tanto, desta atitude miña e deste desacougo ao que me teño referido, non? Se a evolución dos acontecimentos e a miña preparación fora adecuada hai moitos anos, tería feito isto. Pero claro está, cando un non ten unha formación de base nunha cuestión para collela, ten que despois encherse de información, de dados, procurar fontes informativas diversas, pois claro, isto leva anos, leva tamén que a disposición se poda cumprir e que a dedicación poda existir. Por eso é significativo que eu me dedicase, agora que xa teño 76 anos, de forma especial, específica, ao tema da historia de Galiza, aínda que sempre analizei a historia de Galiza en función dos fenómenos literarios que si analizei e expliquei con rigor, comezando pola nosa escritora máis importante e, desde logo, máis proteica e máis singular, que é Rosalía de Castro, non? Sin os estudos sin os cais, desde logo, non se tería producido a mudanza de imaxe que se está a producir hoxe coa figura de Rosalía após casi 40 anos de saberse o que hoxe aparece como unha cousa novidosa, non? Pero neste país todas as cousas para que impregnen a sociedade tardan anos. Por que? Porque ten as institucións, empezando polo goberno galego en contra, e ten a ausencia total do que debía de ser un debate normal na sociedade, pois non se tolera, non existe nen na televisión galega, nin ninguna parte. Bueno, pois así nos vai como nos vai. E este é unha das principais lacras do povo galego. A ignorancia supina sobre si mesmo. E ademais como se cultiva. Eso que somos unha sociedade que as minorías cultas son cultísimas. Todo o mundo sabe, non sei cantas cousas de Australia, de Francia, de Alemania, de Madrid, de Sevilla e de a Marimorena. E máis, eu vivo unha sociedade que me teño que despertar todos os días con grupiños de nenos que van circulando pola rúa para ver bodrios de pinturas sobre as meninas. Vamos, isto para burla universal. E moitos creen que incluso o futuro de Ferrol está aí. O cal xa vos digo que clase de mentalidade inxetan en todos nós, decolonizados, pero estúpidos.
colonizados tamén estúpidos, que pensamos salvarnos xunto polo camiño da nosa autonegación. Pois ben, dito isto, eu vou sintetizar en 4 tópicos ou estereotipos o que este libro intenta combater, non? Por lo tanto, é un libro que ten un estilo moitas veces ensaístico, pero que eso non obvia que a fundamentación seña grande e, además, rigorosa. E está esa fundamentación, as fontes, recorrendo a historiografía española no sentido cabal do termo, española e españolista, porque son dúas condicións inseparables. Gústellenos ou non, os medievalistas todos españoles, incluso os que fan as cousas con rigor, con coñecimento, teñen unha concepción ideolóxica política que é para darse de comer aparte. Pero é certo que moitos deles teñen información, teñen sabiduría. Outra cousa é como a interpretan. Bueno, pois eu con esas fontes e utilízoas. Hai outras fontes que teñen que ver coa transitoria da historiografía galega que pode recibir con autenticidade e rigor esa calificación galega. É dicir, historiadores que están convencidos de que Galiza existe, de que o Reino de Galiza existe, e fixeron un grande esforzo contra vento e maré, sin protección de ninguén, cando menos deste século XIX, até hoxe, que eu reivindico porque no fundamental están acertados e ademais puxeron sobre a mesa moitísimas cuestións desconocidas e mesmo moita documentación medieval ignorada, e non eran historiadores académicos nem de profesión, eran a mellor señores que estudaron farmacia ou funcionarios de prisións como o caso de Viceto, ou gregos con grande conhecimento do latín, coengos da Catedral de Santiago, como foi Antonio López Ferreiro. E despois vou tamén a outras fontes que son a propia documentación medieval que se conserva, en especial toda a que expoliaron das catedrais e dos mosteiros, sobre todo de Galiza, e que hoxe están depositadas no Archivo Histórico Nacional de España. Ben, o primeiro tópico, que é no que estamos educados todos nós, e ademais o 90% creno, é que Galiza non foi un reino nunca. Sempre foi unha parte de Asturias, que xa hai que ter valor, ou de León. É dicir, existe o Reino de León, existe o Reino de Asturias, perdón, o Reino de Asturias, o Reino de León, e depois desembocamos na natural emerxencia do que interesa, que é o Reino de Castela. Este é, digamos, o elo da evolución histórica que se lle contan algo aos nenos nas escolas. Ou vos imaginarvos o efecto que está facendo, que xa é secular casi, de que nos eduquen na idea de que Galiza non existe. Claro, se houbera lógica, e vos veredes a lógica, isto sería realmente inasumible. Se houbera unha lógica social, é unha sociedade normal, pero isto se aplica, se cree, e máis, chegas a esas aberracións de falar de arte románico asturiana. Entón, a Catedral de Santiago é arte románico asturiano. Bueno, é de verdade que é moito que nos van tragar, pero isto como pedigrí académico, dos catedráticos de universidade. Eu vin como catedráticos da Universidade de Santiago que saben, que teñen máis conhecimentos que a min, en canto aos dados, en canto a información medieval, como no ano 90 falaban do Reino de Galiza e no ano 98 xa non era o Reino de Galiza, era o Reino de Asturias. Digo, que conversión! Bueno, pois non sei a que se debe ser motivos, porque depois son grandes especialistas no xacobeo, grandes especialistas con coñecementos, non vou negar, sobre como era a estrutura, vamos, de Santiago, e con moitísimos coñecementos máis que prácticamente se teñen que converter sempre en asesores de calquera cousa que se faga, mesmo no terreo de investigación patrimonial ou se quera averiguar calquera cousa do pasado do século XI ou XII, o que efectivamente foi o Reino de Galiza. Ben, pois esta idea de que sempre fomos Asturias ou León confróntase con realidades que son insosociables. A primeira delas é que é curioso que no caso noso foi o único lugar da Península Ibérica onde non houve unha solución
unha ruptura de continuidade entre a situación anterior a chegada do mundo do que chaman a invasión árabe, que en todo caso deberíamos decir máis apropiadamente o dominio musulmán sobre a península, de tal forma que, por exemplo, na zona onde estamos neste momento, ou en Foz, ou incluso en Ferrol, ou nas Pontes, ao mesmo unha parte da zona costeira do norte de Galiza quedaron ao marxe de calquer dominio musulmán. E é máis, mesmo os medievalistas españois recoñecen que as pequenas batallas ou conflitos que houve con os musulmanes nesta parte a que eu estou referindo, producidos as que teñen relevo e importancia en zonas que van das Pontes ao Uña. E non eran arrebatos místicos, momentáneos, un pequeno follón que poden quedar nos ecos como eso de Covadonga en algunha crónica musulmana. Non, isto está datado, se sabe como foi, sábese, un pouco con a mentalidade tamén de hoxe, que é moi difícil reconstruir o que significaba un conflito armado naquele momento histórico e que é moi exhaustivo no noso caso. Pero en todo caso, cando se estrutura algún poder político cristiano con unha certa base e con unha certa influencia e en contraste xa co mundo musulmán é desde que existe o mito de Santiago Apóstolo enterrado na Galiza. Ese mito xorde porque a clase dirixente, a clase eclesiástica nobiliar que empeza a nuclear o poder cristiano frente a un contraste do mundo musulmán e que ten idea da tradición anterior, da tradición sueva, visigótica e romana, porque non houve solución de continuidade, inventa algo, vos dades conta, que lle dé cohesión, protección. E claro, este mito de Santiago enterrado ao apóstolo, imaginadvos que significa para o mundo cristiano. Bueno, pues significa que en todo caso aquí hai un poder que pode disputar con Roma, vos dades conta, ser unha sede apostólica e, por lo tanto, non se ten que someter ás disposicións dogmáticas de Roma. Así comenzou o reino de Galicia. Con unha visión que non era, desde logo, do gosto das aspiracións que pudera ter o bispo de Roma a mandar unha iglesia, pois, contra universal católica, entón de rango europeo, claro. Entón está porque o mundo era moito máis reducido desta visión e a conciencia da xente que vivíamos en toda esta zona do globo, non? Si aquí se pensase con un mínimo de lógica, o primeiro que hai de preguntarse, pero vamos a ver, como non existe o reino de Galiza se o centro nuclear da legitimidade religiosa para o poder político está en Compostela? Se a catedral máis grande, románica e máis armoniosa de toda Europa está en Compostela, se ademais resulta que é unha catedral románico-gótica que tardou prácticamente 100 anos en facerse, que vai parella con a construcción dese poder político. Entre o momento de 1065, con Alfonso VI, que é realmente cando se empeza a catedral como tal, en 1212, en que a consagra Alfonso VIII, hai un proceso político, é o proceso político do ascenso dunha monarquía poderosa, o reino cristián máis poderoso da península, que son reis galegos, e que ademais digno, e que ademais no resto da península e no resto de Europa recoñecíanse como tais. E isto hai a documentación. Por lo tanto, xa vos digo, se houvese lógica, a pregunta teria que ser, bueno, pero entón porque está en Compostela, porque non está en Oviedo? Todos coñecedes Oviedo, non? E coñecedes Compostela. Vos pensades que hai comparación entre unha cidade que ten 4 restos de unhas iglesias prerrománicas na aba dunha colina frente a un país que ten a sede apostólica, que ten a catedral que é máis impresionante, e recomendo vos que vallades ahora que está limpa e ben alumeada conforme os criterios de como sería na Idade Media, que é unha cousa espectacular, e que ten a xoia de arte cristiá máis importante que se produciu en toda Europa ata o século XIII. Señores, hai que empezar por aí, porque senón, que pensamos? Que a arte exista ao marxe do poder?
que as invencións religiosas de tal potencial existen ao marxen do poder e da intención que se ten? Isto é o primeiro que nos temos que preguntar. A terceira cuestión é que este territorio denominouse Galiza, Galequia, unha Galequia que viña desde os romanos, nunca perdemos o nome, non haber solución de continuidade. O único caso en toda a Península Ibérica, a Cataluña non lle pasa eso, a Andalucía non lle pasa eso, a Castela, por suposto, é un nome, carai, que empeza a abollar no século XI e XII. Nós temos un nome na Idade Media que é exactamente igual co anterior. Ahora ben, si nos temos que preguntar se esa Galequia era exactamente as 4 provincias da actual autonomía galega. Evidentemente que non. Era desde Ortegal até o Douro, como mínimo. E polo leste, mentres que non houve o problema da adscripción dunha parte do Navia até o Navia na diócese de Oviedo, era unha parte da actual Asturias. E era o Berzo, e era a Póvoa da Seabra, pero que até o século XIX a ningún español que facía historia se lle ocorría decir que un señor da Póvoa da Seabra era leonés, a ningún, podedelo mirar en un señor como o Padre Mariana, en todos os historiadores históricos. No XIX a cousa muda, dividisa todo en provincias, catales, entón este é leonés, este é zamorano, el outro, bueno, unha pasada. Entón, mirar o pasado con a óptica de que existían dous estados, España e Portugal, xa é a condición para que nada seña real e verdadeiro. E claro, os medievalistas españois non queren salir desa visión. Por que non queren salir? Porque eles teñen outro sentido ideolóxico político. A pesar de saberen, a pesar de teren dados, a pesar de manexar a documentación da época. É curioso, e vai ver no libro, como moitos deles, grandes catedráticos de universidade, sabedes como solucionan a cousa. Non digo, non, sí, Galiza era a reserva demográfica, económica e militar de Asturias. Pero, claro, os dirigentes militares máis importantes eran asturianos. E entón, Galiza era como se dixéramos a que tiña o poder económico, pero o poder político-militar estaba en outro lado. E é como explica. O sea, bueno, é que increíble. O sea, será a primeira vez que existe un reino onde o poder económico, o poder social e o poder demográfico non coinciden coa casta dirigente. É que é increíble, pois se solucionan así, porque claro, saben como foi a realidade. Pero que mirades mesmo o mapa, os mapas que eles manexan, o que se chama Reconquista, e en 1065, prácticamente na zona de Ortegal, a zona occidental, para baixo, chegaba xa hasta Santarém. Por oeste, sabedes hasta onde chegaba? A Tesoria. Eso se proba onde había capacidade do que eles chamaban colonización e expansión da orde cristiana. Incluso desde a perspectiva deles. E vamos ver outros dous dados para pasar ao seguinte cuestión. É irónico, se non fora triste, ver como todos eles reconocen que as primeiras moedas cristianas co crismón batéronse, primeiro en Compostela, lógico, despois onde onde? En Lugo, porque Lugo era a cidade máis importante que había até o século XII en todo o orbe peninsular cristiano, máis importante que Santiago, máis populoso, digamos así. E, efectivamente, cumpliu un papel fundamental nesa reconstrucción do poder político do Reino de Galiza. E, de feito, a proxección cara a León fíxose desde Lugo, en asamblea da clase dirigente galega en Lugo. E entón colocaron un pivote, vos dades conta, máis ao leste, que era como se fora a porta de entrada ao Reino de Galiza. Daí lle ven a importancia a León. E máis, no século XIV ainda hai cronistas europeos que din que León é a marca de entrada en Galiza. E cando hai máis expansión, entón é cando se vai decidir, e iso xa me referirei despois, a crear outro reino que foi o Reino de León, unha especie de intermedio entre o emerxente futuro de Castela e nós. Pois ben, o numerario cristiano foi primeiro Santiago, despois en Lugo, segundo eles, non segundo a miña loucura fanática. Terceiro, León, e cuarto, Toledo.
vai marcando as pautas de como se foi expansionando o poder político do reino. Ben, pois este tópico de que non foi reino, xa vos digo, é o que creen todas as persoas, incluídas as cultas, non? E aquí intentan titularse con recurso, xa vos digo, aos propias informacións deles. O segundo tópico, e é consecuente con este, é que non tivemos reis propios, nunca houve reis galegos. Ben, isto realmente é terrible porque é outra das bases da realidade que demostra todo o contrario, non? Se se analiza a lista de reis, por exemplo, que enumerou por primeira vez Niceto como reis de Galiza, un pode entender que tanto na fase da monarquía electiva, porque ainda non eran hereditarias, non é que fora elegível calquera, era entre 3 ou 4 familias, pero era electiva entre eles. E por iso, ás veces, hai tanto problema en un rei que se destrona e outro, vemos aí en momentos de moita inestabilidade, conforme, efectivamente, a creación dun poder político xa máis estable. Bueno, pois de todos esos reis e das súas esposas, o 90% son nados na Galiza, casados aquí e emparentados con familias nobiliarias galegas, por lo tanto, da clase dirigente galega. Ben, e ademais o que sorprende da historia de Galiza é que en séculos, non en 40 anos, en séculos, sempre houve unha familia ou un clan familiar que foi nuclear para manter, como se dixéramos, a cohesión do reino. Vos pertencedes a unha parte onde tuvo unha gran influencia os Goterres, a familia de San Rosendo, lo chamaba San Rosendo, pero que claro, esa familia é esplendorosa porque non é que fora a vertebración desta zona, é que chegaba a Celanova e a todo o norte de Portugal. Os ataques dos vikingos, dos normandos, sempre eran eles os que posicionaban o reino para a defensa do país. Eso no século IX e X. Pero que vades ao XI e ao XII, e hai outra grande familia nobiliaria que cohesiona e que ten unha rede vasalática que vertebra o país, que é a dos Traba, Froilaz ou Trastama. Que eso, se engadides toda o que eles controlaban, que era toda esta zona, a zona de Ferrol, até prácticamente o que a Galicia interior, e engadides o que dominaba o señorío de Santiago, desde que se converte en arzobispado, está a Galiza plena, a Galiza nosa, en concreto, a actual, con expansión ao Berzo e a Seada, non? É que os reis sempre, incluso a partir do século XI, foron educados aquí, e desde moi cedo coroados na Catedral de Compostela. Bueno, na igrexa, inicialmente de Compostela, e despois na Catedral. Nos vamos ver exemplos da igrexa e exemplos na Catedral. O cumio desa monarquía de base galega, dunha Galiza que volvo a repetir, collía unha parte de Asturias, inicialmente, e o que despois foi o reino de León e, por suposto, todo o norte de Portugal. Esas familias, bueno, esa evolución chegou a un grau, digamos, de poder máximo e de representatividade galega, xa con un desenvolvimento da lingua avanzado, e con un desenvolvimento cultural avanzado, e con unha estrategia política moi definida, con dous reis que son, realmente, se formos un país normal, de verdade, debían de ter estatuas en todas partes. En concreto, a Viveiro como vila mercantil é unha creación de Afonso VIII. Ribadeo, penso que tamén, agora non me acordo ben, Ferrol, exactamente igual, Coruña, exactamente igual, Monforte, exactamente igual. Ben, pois, este rei que é Alfonso VIII e que é o último rei noso que tivemos, por tanto, que durou esa monarquía propia hasta 1230, inicio do século XIII, é un rei
que na historiografía española non o poden ver. Pero que non o poden ver, é que ademais o exterioriza. E sabedes por que o exterioriza? Porque é un rei que tiña, xa era anterior, non? Pero ele levouna ao grau máximo. Tiña unha estrategia política para a Península Ibérica que tropezaba abertamente coa Igrexa de Roma e co reino de Castela xa emerxente, que era un peón de Roma, para converterse en o gran reino peninsular, porque a Roma lle interesaba ter un reino de cruzada que eliminase aos árabes, aos musulmáns da Península Ibérica. E non se podía convivir con eles. E entón este rei era todo o contrario. Non é que non quixese establecer dominio sobre territorios dominados por musulmanes, eso sí, pero sin expulsión e sin exclusión religiosa ninguna. Co cal, claro, a reconquista esa como cruzada non era un objetivo de primeira orde para este tipo de reis. Xusto se o era para a Castela que empeza con o seu Alfonso VIII, coa raíña Berenguela e, como non, co primeiro que chama sabedes como, non? Fernando III, el Santo. Por algo, non? Isto non é casual. Que, por certo, era fillo de Alfonso VIII, pero fillo de unha princesa castelana, con Berenguela, que era de cuidado a señora. Foi o último matrimonio que fixo el, pero para ver se amortiguaba as contradicións con Castela, non? E iso foi terrible. Ele non podía ver a Fernando III, entón os historiadores españoles todos, e tuvo la osadía de meterse, no querer a su hijo, de meterse con él, de no querer que heredase os tronos de León e de Galicia. Bueno, entón odian, pero odian ao pai, Fernando II, tamén non o tragan, pero teñen o problema de que para ter aboengo, os seus eles queren contar con todos os reis anteriores. E se empezan con eles non teñen tradición. E eles, ao final, na súa historiografía se apropiaron de todo o noso. E entón a Fernando II o salvan, como si... Por qué? Porque máis era o máis poderoso de toda a península. E ainda que tiña esta estrategia, non era tan acusado, porque ainda non o necesitaba, porque o perigo castelán ainda non era evidente. Este xa vía por onde viñan os tiros, antes de morrer quixo deixar todo preparado, incluso para que non nos integrásemos en Castela. Pero claro, tivemos moi mala sorte, porque o fillo, tamén se chamaba Fernando, con unha infanta portuguesa. Todos eles se casaban con infantas portuguesas, Fernando II tamén, para recuperar a unidade perdida con Portugal. Claro, isto era contradictorio con outras estrategias emerxentes. Ben, os dous están enterrados na Catedral de Compostela. Bueno, pois eu recomendo que vades a León, mirades que cara de botan. Vades a León e no centro histórico, que por certo moi ben, fan ben, ademais, eles venden o seu produto, pois están todo montado alrededor destes dos reis. E son só reis de León. Reis como Alfonso VIII, que os historiadores medievalistas españoles le llamaban el gallego en Tierra de Campos. Así, pero eso os máis, vamos, os que teñen máis conhecimento, como Julio González, por exemplo, xa nos anos 44, que ten un libro estupendo, como dados. Claro, el dice, bueno, realmente o reino de León era Galicia con os anexos.